Animeime a participar no ciclo de charlas da Voz STEM porque para min, que son unha profesional do campo STEM, en particular do campo da tecnoloxía, pois é moi importante intentar que haxa máis mulleres que se animen a realizar unha destas carreiras. Decidín participar no programa A Voz da Escola, a Voz de Galicia, lendo un artigo, pois con meus alumnos un día en clase de oratoria, preguntei se estaban interesados e dixeronme que sí, entón involucrei tamén o alumnado de cuarto da ESO, xa que son alumnos que agora pois teñen que decidir que bacharelato cursar o próximo curso. Despois hai moito problema tamén das expectativas familiares, aínda hai moitas familias que transmiten esa mensaxe de unha enxeñería para ti que eres muller, igual é moi difícil, non che será mellor facer medicina? A ver, cada un ten que facer o que queira. Creo que aprenderon pois, realmente cal é o rol da muller na inteligencia artificial e a darse conta pois, da importancia que temos as mulleres no día a día, máis na nosa profesión. Bueno, isto é moi importante para o futuro, non? Como vos digo, non é unha cuestión de simplemente o ben que queda o equilibrio, é que a inteligencia artificial vai dominar o futuro, vai ser chave. E se as mulleres se quedan atrás, pois vanse a quedar atrás deste futuro tan prometedor, se non están aí desenvolvendo, traballando con inteligencia artificial. O sea, estamos nos xogando moito, tanto que se respeten os nosos dereitos, que se teñan en conta as nosas particularidades, como que vai haber un montón de traballos asociados á inteligencia artificial e se as mulleres non estamos interesadas nin estamos aí, pois vamos a perder esa oportunidade. Recomendaría a participación sobre centros neste ciclo, xa que ademais foi moi doado, a comunicación moi fluida, a través de correos electrónicos, incluso de chamadas telefónicas, entón sí que recomendaría a participación a outros centros.